logra, unha moi ampla participación de escolares, un interesante acercamento aos avances a natureza, xusto unha mensaxe didáctica claramente deseñada. Terceiro premio, dotado con 25.000 pesetas, para o vídeo Cousa de Castelao, Imaxes dun Foco, presentado polo Colegio da Merced de Sare, Lugo. Segundo premio de ensino básico, Colegio Público Santa María de Aspontes, a Coruña. Recolle o premio Pablo Lella Maseda, e entrega o premio Román Fernández López, delegado provincial da Consellería de Educación